Ben, vamos ir comezando xa. Se alguén chegar máis tarde, pois xa se vai xuntando a nos. Ben, o motivo que estamos hoxe aquí é a presentarvos un proxecto de creación dunha escola. Estaría dentro, digamos, que da fórmula semente que vos irei explicando. De feito, temos aquí un representante da semente Trasancos, que tamén nos vai contar a súa experiencia e un pouco máis polo miúdo, pois, todos os detalles, non? do que implica, pois, unha escola semente. Entón, imos ver. Nós o que pretendemos, xa digamos que xa o vou deixar claro a partida, é crear ou dar resposta a unhas necesidades que non responde, digamos, que o ensino obrigatorio, ou digamos que o ensino chamado público, non? Porque, por exemplo, é imposible para nós pois, un ensino integralmente en galego e con toda unha serie de valores que a nos parecen fundamentais. Que valores poderían ser eses ou que aspectos nos parecen fundamentais e que non están garantidos digamos que no ensino regrado? Por, pois, iso que vos comentaba, non? Para comezar, o feito de un ensino en galego. Nós temos, por exemplo, unha crianza de 4 anos e inviable. Isto é, aquí, calquer meniño ten garantido, por exemplo, pois iso, aprender o español e falar en español perfectamente. En galego prácticamente inviable. Por moitas iniciativas que poda haber de carácter lúdico privado, a realidade é a que podemos ir a un parque, a calquer parque do país, e vemos que a realidade, pois, é nem máis nem menos, por moito que se conte o contrario. Tamén queremos unha educación, digamos, integral no contexto en que vivemos, isto é, non somos marcianos, nem somos de outra galaxia, entón tenemos que estar un pouco integrados no noso contexto máis próximo, no noso bairro, na nosa cidade, todas teñen unhas características determinadas e o que buscamos tamén é iso, non? Ese contacto coa comunidade que se está a perder, non? Con ese día a día e mesmo coa xente pois nunha determinada idade, non? Esa xente que son un pouco os detentores dese saber popular que se está a perder por completo. Isto é, há como un salto xeracional da analóxico a digital, non? Podíamos establecer así. Na verdade, os vellos parece ás veces como que estorban ou como que non nos valen, cando realmente son fonte de moitísimo saber, de moitísimos elementos culturales que van morrer eles e morre ese conhecimento. Depois, evidentemente, unha educación humanística, isto é, unha educación en valores. Isto é, há unha serie de valores que todos temos, non? E que penso que son fundamentais e que hoxe en día parece que polas presas, non? Por o noso mundo vivendi actual, que o estamos a perder, non? Nos queremos tamén que os nosos fillos se eduquen ese tipo de valores, que todos apreciamos, non? E que ninguén practica últimamente. Depois, evidentemente, queremos que os nosos fillos e fillas teñan unha educación en igualdade de xénero, isto é completamente fundamental, non? Homens e mulleres somos iguais, en la que pareza algo obvio, pois socialmente ben se ve, ou ainda houve unha manifestación antonte, que se ve claramente que é mentira. Isto é, non existe unha igualdade real, non? Entón, evidentemente, queremos educar as nosas crianzas para que esa igualdade si sexa real, non? Depois, un contacto co medio natural, non? Ás veces parece que estamos nun mundo artificial e completamente de cimento, cando non é así. Temos unha riqueza cultural, ambiental espectacular, e si debemos ter ese contacto, non? Há crianzas que non saben onde sai un tomate. Iso me parece, ainda estive há pouco en Madrid, e, por exemplo, comentaba unha crianza que nunca vira unha pataca. As patacas pensaba que viñan como as bonillas. Isto, para min, é espectacular, non? Entón, realmente, ver como se planta, como medra, o sol, a chuva, todo este tipo de cousas, son fundamentais para o desenvolvemento adecuado que dunha crianza. E depois, obviamente, a divulgación e a defensa dos direitos humanos, que tan na moda están últimamente, infelizmente, con todo este tema dos migrantes ou calquer outro.
Entón, digamos que dentro de todos estes principios, o proxecto, digamos, Semente Xeral, que na que nós somos Semente Coruña, non nacemos do nada, senón que realmente existe xa, digamos, un proxecto semente a nivel nacional. Aquí, por exemplo, temos un exemplo de Semente Trasancos. Tamén existe Semente Vigo, Semente Lugo e Semente Compostela, que foi, digamos, que iniciou todo este proceso, non? Entón, nós entendemos que, que todos os fundamentos, os principios de santidade, desa semente, que se adaptan, a perfección ao que nós queremos para os nosos fillos e fillas. Entón, digamos que entramos dentro deses principios e dentro dese, digamos, mundo semente. Que principios teñen así fundamentais? Así para comentaros así a grosso modo. Pois como vos comentaba, unha emisión lingüística en galego, isto é, todas as actividades van ser desenvolvidas en galego. Por qué? Pois por lo que comentei antes. Porque aquí o español está garantido. Isto é, non teño ninguna dúbida que o meu fillo vai saber falar español perfectamente. O galego xa non o teño tan claro. E depois temos unha visión internacional. Isto é, nos consideramos que a nosa lingua é internacional. Ben, co tema de grafías e todo iso, primeiro, que a educación infantil non se traballa a lectoescritura, porque non habería ningún problema. Digo porque a veces pode ser un ponto polémico, non? E depois iso é que aquí temos cabimento todos, isto é, podemos ter unha visión diferente da lingua e lingua, para todos, vale nos para comunicar. Isto é, o feito, aquí pode haber sensibilidades diferentes e todos nos entendemos, non vai haber ningún problema nese aspecto. Depois, laicidade, independentemente de que cada un pode ter as súas crenzas religiosas e demais, nos consideramos que a escola debe fomentar un coñecimento científico e objetivo, empírico da realidade. Depois xa, as crenzas de cada un son persoais e particulares. Ora, digamos que ese, digamos, sería o fundamento. Depois, asemblearismo, isto é, aquí decidese todo unha asamblea, non? Todos opinamos, todos decidimos, non? Digamos que é un contexto completamente democrático. Tamén, como vos comentaba, unha interacción coa natureza. Necesitamos do medio natural, temos que coñecelo, saber, pois iso, onde estamos, non? Respecto pola autorregulación da crianza, isto é, cada un de nós, mesmo de adultos, temos uns ritmos, temos unhas necesidades, unhas preferencias e toda unha serie de cousas. Entón, digamos que na semente vais a respectar iso. Haberá, pois, alguna crianza que teña medo, outra que non, unha que vaya máis rápido, máis lento, como todo na vida. Entón, tense que adaptar o proceso educativo a eles, non eles o proceso educativo, como se fai habitualmente. Depois, tamén, como os tiña comentado, é fundamental integrarse no teu contexto máis próximo, isto é, no teu barrio, na tua área, non? Isto é, non somos, digamos, alleos ao noso día a día, que ao fin e ao cabo é onde estamos, onde moramos. E depois, o coñecimento e valorización do patrimonio, tanto material como inmaterial, que, por exemplo, aí entraría a xente de idade, eses transmisores de cultura que moitas veces son relegados ou apartados porque digamos que agora está mellor estar no WhatsApp que falar con o seu avó ou con esa xente. E tamén moitas veces é triste, pois xente, agora neste caso que estamos na Coruña, pois da Coruña, pois que nunca se cae, pois foi o Portiño, ou que non sabe onde está tal sitio, ou non sabe, pois, dunha riqueza cultural patrimonial que temos, porque ninguén ya apuntou. Entón, un pouco iso, de saber o que temos e até onde podemos chegar. Entón, digamos que se serían un pouco os principios básicos do que sería unha semente, do que pretendemos coa semente Coruña. Entón, claro, nós para levarnos a cabo este proxecto necesitamos, pois, como toda na vida, un financiamento económico. Entón, necesitamos, pois iso, de todos e todas vos para poder facer realidade todo isto. Entón, pois... Queres comentar un pouco? Sí, entón, nesse sentido, Moncho, vamos comentar un pouquinho... A ver, mirad, vou diga, por unha banda, Enrique, Xulio Moncho, eso xa porque non comentamos os nomes, así tamén vai xa de partida. Mirade, despois de presentarvos os principios pedagóxicos, eu penso que cabe explicarnos un pouco até onde estamos agora, non? En que punto estamos agora, porque xa houve unha xuntanza no ano pasado e este ano fixamos moitas cousas.
Para empezar, dado que os principios pedagóxicos marcan un pouco o que nós desexamos, o que se busca, o que os pais, que ao final somos pais e nais, é dicir, familias que procuramos encontrar estes modelos, necesitábamos un lugar, un asentamento no territorio, pero en que parte do territorio? Entón, o primeiro era que non estivese longe da Coruña, porque tamén hai outros proxectos nos arredores, e queremos que estivese como se di popularmente, no couto da Coruña, é dicir, no concello, non? No concello como territorio. Depois de mirar varios aspectos, por circunstancias vitais de algunhas de nós, pois resulta que parecíanos que el viña reunía unha serie de condicionantes, primeiro polas súas loitas históricas de expropiación, donde hai un principio humano fundamental, hai comunidade, hai vivenzas interesantísimas para partillar e un movimento asociativo importante. Depois vimos tamén que posibilidades había de partida. Entón, temos un centro cívico que é propiedade da Cámara Municipal, que está parado, prácticamente parado. Isto é, hai un conserxe que vai ali a abrir, e polas mañas len o periódico, e a tarde xogan a partida, é o único que se fai. Esta foi a nosa primeira idea de abordar. Isto é no catecismo, non sei se coñecedes el Viña, en Castro, arriba, a man esquerda, se subides a reta de Castro, pasades por diante da igrexa, entrades desde a avenida Alfonso Molina, toda unha reta que costa para arriba, cara a Castro, cara ás universidades, cara a arquitectura. Pois antes de chegar ao repeito da arquitectura, a man esquerda está o centro cívico, que ten xa unhas leiras diante, non ten saída para carros, por tanto non había tráfico, nin cousa polo estilo, e a maravilla é que tiñamos un pouco a favor de que xusto en fronte había veciñanza que cedía terreos, en concreto un veciño cedíanos unhas maceiras ali, xa plantadas e funcionando, en fin, ben, parecía que se poñía a cousa moi de acordo connosco. Por tanto, armamos un proxecto escrito que presentamos como se chama a Consellería? Xustiza Social, que é que leva aos centros cívicos, e por tanto na idea de que nos deixasen facer o fruto dese local. Nós tamén presentamos a idea con formas concretas, é dicir, dicindo que requeríamos certa obra para facelo, e entón, en principio, delegáronos a unhas técnicas para outra xuntanza posterior. Despois de unhas semanas aí un pouco de mareo de non saber se si non, finalmente houve unha xuntanza, e as técnicas explicaronos que, así, a nivel político, dixáronos que casi nos garantían unha fotografía para maio, esa foi a frase, non son o único que estaba ali, e depois os técnicos, efectivamente, xa dixaron que era bastante complicado, porque estaban os orzamentos prorrogados, porque isto teria que ir a unha licitación, etcétera, etcétera, que, ainda habendo vontade política, os orzamentos tal como están non era viable. Pero que, con todo, tiñamos a posibilidade de, para ir comenzando a facer actividades nos sábados a mañá, ou facer actividades que durasen, canto eran? 3 horas. Menos de 3 horas, que non chegasen a 3 horas. De facto, debíamos rematar un pouco antes para non chegar ás 3 horas, non? Bon, a idea era boa, que acontece que nós, isto está ben cando un ten fame e ruendo unha colla de pan, está ben, pero nós queremos o prato, non andar ruendo a colla de pan. E entonces, parou así a cousa, pero deron certa esperanza no sentido de que seguiremos estudando as vías e tal, e volvemos por en contacto. Como pasou o tempo, pasaron as festas de Nadal, pasou todo isto, e ninguén se puxo en contacto connosco, a botar na porta outra vez. E fixemos outra xuntanza, na que xa definitivamente dixaron, mirade, como que irades, vai haber eleccións en maio, isto non ten pinta de que se vayan a mudar os orzamentos en modo algún, e, por tanto, os orzamentos prorrogados, olvidádevos de ninguna obra. Iso que nós contábamos cun escrito tamén, por certo, da Asociación de Veciños apoiando o proxecto. Isto é, nos primeiro movémonos no territorio, como é deber para unha escola que se quere inserir no territorio, non é chegar como urbanitas ali japis,
senón máis ben sabendo xa, tendo de man a veciñanza e eles o sabían, incluso por escrito. Mais nada, o centro cívico segue ali parado, seguirá, e non se ia pecando nin nada. Entón, optamos por outras vías. Entón é que nos puxémonos a procurar tanto na internet como tamén a coñecidos, a ver se había maneiras, tal, e apareceron varios locais que, bueno, eso falo da ubicación, por cada un dos aspectos, logo falamos do aspecto do centro, non? Son como dos piares necesarios. Entón, bueno, do local valoráronse tres opcións diferentes, dúas en Elviña e unha que apareceu na Cabana, sabedes, ali non é o mesmo, entre o Birloque e Martinete, esa zona. E ben, resulta que unha instalación que xa fora escola. E entón aí vimos, claro, estaba un pouco como, pois xa había anos que non funcionaba e tiña vivenda en funcionamento, que ainda estivera arrendada até hai pouco. O cal fantástico porque tiña unha horta con laranxeiras, con limoeiros. A verdade é que era un desiderato en absoluto. Depois houve outros lugares que vimos, unha na Estrada de Castro que sobe, que tamén tiña unha finquiña pequena, embora tamén con necesidade de obra. E depois outro que era unha oficina, esta por comentario do presidente de Tempo Novo, que amablemente nos dixo pois que había unhas oficinas ali que alugaban bastante económico, que estaban perto do catecismo, pero que había que atravesar a Estrada de Castro polo medio, non? Entón, claro, xa, se a horta é un elemento primordial, era unha oficina pero de 90 metros cadrados, xa, xeitosa. Pero claro, non é ideal para unha escola, porque todos teríamos como dous espazos separados, pois se callar 100 e algo de metros, máis ou menos, atravesando unha estrada, que ben ainda poderíamos poñer unhas bandas para evitar que os carros pasen correndo. Na reta de Castro, unha reta tamén é algo complexo e tal, e entón viuse que non é tal. Entón, realmente, estamos un pouco entre estes dous modelos, un pouco vendo tamén para nos a proposta é iniciar o curso que ven. E que acontece? Que as reformas necesarias non son excesivas. Ora ben, claro, falando de que un arrendamento con respecto a outro é o duplo, pois evidentemente é que para armar un proxecto ten que haber, por suposto, xente ou familias que o suporten, senón é imposible, senón optaremos pola vía, por eso aquí non nos arriscamos, porque hai que darse conta que se somos poucos temos que poñer capital propio, porque por outra banda os subsidios neste país funcionan a auga pasada, isto é, tu primeiro, se queres subsidios, tu primeiro presenta o proxecto, gasta e despois, se tal, devolvemosche, osertamosche a tanto por cento iso. Por tanto, non fai sentido ese sistema, bueno, agora. No entanto, no aspecto de docencia, pois tivemos contacto con dúas docentes. A verdade é que eu non estive nas dúas reunións, eu estive nunha, pero dunha excelente formación, en concreto, unha das candidatas, digamos, das persoas por nós reunidas, máis que entrevistadas, reunidas, non? Pois foi xa docente da Semente Vigo, que está aquí presente, que é a Gabriela, que tamén despois pode falar da súa experiencia na Semente Vigo, e así tamén vamos vendo máis ao miúdo. E outra rapaza é unha rapaz que se chama Iria, exactamente, Iria, que agora mesmo está na Irlanda, xa leva uns meses, e ten unha formación tamén, ademais de ensino infantil, pois en pedagogía. E bon, pois con estes dous vídeos estamos no ponto que estamos. Non é que non se camiñase, camiñouse moito, e de facto
nos de hoxe vai sair a idea de ou para cuá en función dos apoios que tiñamos. Isto é, nós pretendemos ser sinceros, non tomamos ainda a decisión, onte tivemos unha xuntanza na tarde pois non sei, 3 horas por menos. Pero porque había que poñer en claro todo isto. E penso que así máis ou menos vedes como está o ponto, e a nosa vontade é, obviamente, quer Elviña, quer outro arredor da Coruña, queremos buscar os medios para comunicarnos coa veciñanza, establecer o vencello, porque esas vivencias son moi importantes, porque despois así non nos pasará nin o da mina de Touro, nin as expropiacións de non sei que, nin a de non sei canto. Sei que son infantil, non? Pero tamén as familias aprendemos moito das experiencias históricos-sociais que viven os lugares. Cada un focaliza no que entende mellor. Falou Nick, para min, cando se fala de moitos dos aspectos pedagóxicos, hai unha palabra que a teoría, unha das teorías sociolóxicas actuais que o xiro de colonial fala, que é a interseccionalidade. Entón, se pensades en interseccionalidade, ven sendo os principios, dentro do feminismo, ecoloxía, calquera dos principios das opresións que se sofren hoxe, incluída a lingua, pois queren ser abordadas, pero evidentemente dentro dun contexto adecuado pedagóxicamente para o público infantil, non? Non vamos aquí a explicarlles a guerra de tal, ni tampouco falarlles de expropiacións, non me entendades mal, senón simplemente é que necesitemos empaparnos dese humus, entendedes? Que é un humus riquísimo que temos na Coruña e que podemos aproveitar e aprender del xa non pode ser feito. Eu casi daba xa a palabra a Xulio para que conte un pouco a súa experiencia e un pouco que nos queira dicir, porque agora, ademais que están, felizmente lograron o financiamento para o primario, wow, e iso xa é un paso de xigante. Ben, bueno, a mí avisaronme para esta reunión, non sabía que era unha presentación, entón pensei que era así un traballo, así unha asamblea de traballo que tiñan estes compañeiros. Entón, se queredes, introduzo un pouco cal foi a experiencia así que tivemos entre as angas, e despois eu penso que o mellor é abrir un debate, porque cada quen ten as súas preguntas sobre pedagogía ou sobre o funcionamento da asociación. Nos empezamos no 2014, constituímos primeiro unha asociación cultural porque pensábamos que era a mellor opción, que nos deixaba un pouco máis de liberdade para abrir a escola. Tivemos un ano na que traballamos con a asociación cultural e buscamos, alén dese traballo cultural, buscamos un local. Nos levounos un ano. A posteriori valorámoslo como positivo. Nese momento, supoño que pasará aos compañeros de Coruña, as compañeiras, que non o ven como positivo porque o culmen disto é abrir un espazo físico e poñer en andamento o proxecto educativo, iso é evidente, non? Pero a longa vímolo moi ben porque aproveitamos o tempo dese ano para fortalar o grupo, darnos a coñecer, un pouco de facer propaganda do proxecto e adiantar moitos debates. Cando se fala de proxectos educativos, hai en xogo persoas, crianzas e, bueno, hai moitas familias que son moi sensíveis e teñen ganas de impoñer a súa forma de ver a educación e a pedagogía. A semente por agora non suscribe ninguna pedagogía en concreta, senón que bebe de moitas cousas, e non vou andar repetindo outra vez o que dixeron os compañeros, porque máis ou menos está resumido. Quen queira ampliar un pouco máis está aquí nos criterios para a implementación das escolas de ensino en galego. Entón, a nos servirnos un pouco ese ano para limar certas dudas que había. Entón, aproveitamos, me refiro, xa digo, se estades nese momento, mellor non o vedes como moi positivo, pero non si o vimos como moi positivo. E despois aproveitamos o ano para financiarnos, porque dependendo de que opción sexa ben cedido ou ben arrendado, e que unha serie de gastos en docentes ou o que sexa. Abrimos no 2015, nos tivemos a sorte de que no Concello de Narón, un concello que está entre Neda e Ferrol, había un espazo que foi unha antiga escola unitaria que pechou, tristemente, estou a falar das escolas unitarias, bueno, tristemente fechou, e o uso municipal que lle daba o Concello de Narón era educativo. Entón era un edificio que levaba, creo que 7 anos fechado, e aparecimos nós.
nos queríamos utilizarlo e íbamos a dar un uso educativo. Entón, cedeunos, o Concello de Narón cedeunos esa escola. Entón, unha cesión bastante beneficiosa para nós porque non pagamos nin alugueiro, nin luz, nin auga, nin aquecimento. Digamos que foi unha sorte. En Lugo creo que tamén é unha cesión municipal, pero en Compostela e en Vigo non. Digamos, para que vexades un pouco que depende da populación, non? E da sorte. Sí, non sei moi ben de que... Sí, non sei moi ben de que depende. A historia que non sei se é sorte ou non, o que digamos nós, porque o Concello de Narón cría no proxecto tamén. Non foi unha cuestión de que teníamos que andar convencendo a ninguén. Cría no proxecto, viraban que é un proxecto que, bueno, que casábase un pouco sobre todo coa concelleira daquela, que teñen concelleira de educación, e coa concelleira era sensible. É unha persoa que é asturiana, pero era sensible ao idioma, moi sensible, ademais. E entón casamos un pouco, non sei se sorte ou o que sexa, pero bueno, casamos nesa idea. E entón cedeunos o local, desde aquela o local está cedido. Ten as súas inconvenientes porque temos que pedir cada ano 3 permisos. Unha o do Concello, que temos garantido, me refiro, hasta que alguén pete na nosa porta e nos diga que non, pues, ese permiso do Concello temos garantido, o cambio de goberno, bueno, etc. Xa supoñedes. Despois, en Narón hai unha directiva do CRAD, do Colegio Rural Agregado. Ese edificio pertencía a unha cesión do Concello aos colexios rurais agregados. Entón, hai que pedir un permiso á directiva, que en principio por agora non o están dando, e o último permiso que hai que pedir é a Xunta, que é a titularidade da educación, da Consellería de Educación, é a que xere todo con respecto ao tema educativo na Galiza. Entón, pedindo unha vez destes 3 permisos, por agora non nos veu denegado, na miña opinión persoal, o máis doado é da Xunta, porque digamos que se desfai dun... Bueno, si vedes como está un pouco o tema, e aposta máis pola privatización ou polos coles concertados que polo público, non? Entón, na Xunta nunca nos pon problema, o Concello tampouco, e a directiva do Cole Rural Agregado un pouco sí, porque, claro, a idea deles é que ese cole volva a abrir. No Concello de Narón, creo que están pechando, nos últimos anos pecharon 4 de coles rurais, e entón, claro, ven como, si nos ceden a nos, ven como que é posible que eso xa non se volva a recuperar, claro. Nos, bueno, explicamos, é moi doado explicar, de 2 a 6 anos non hai que escolarizar os cativos, entón digamos que é unha tontería porque nos non íamos escolarizados, as familias que estamos en semente non íamos escolarizados, entón non íbamos a levar a ningún cole deses que din de Narón. Entón, unha vez aberto o local, empezamos con 6 crianzas, creo recordar, con 6 crianzas. Unha cosa que non comentei antes, que esas crianzas viñan dun proxecto, eu digo porque ás veces non sale o local, pero non, na miña opinión, penso que non hai que pararse, porque hai moitas cousas para facer e que complementan isto. Fixemos un proxecto das 6 que estaban participando 5, que chamamos máis de día. Digamos que despois foi educadora, daquela non o sabíamos, que despois foi educadora, falamos con ela e lle deixábamos polas mañás na súa casa os cativos durante 3 horas ou así. Tiña unha casa, bueno, como a que describiches ti, esas que ten as árboles froiteiras, cunha horta así bastante grande, ela tiña estudos de pedagogía, coincidía moi ben así no perfil que buscábamos nós, e entón tamén axudounos un pouco a facer unha pequena proba. Deixábamos os cativos, creo que eran 3 horas, así, tampouco non moito, polas mañás. E despois eses cativos, bueno, digamos que despois cando foi o paso da cara a semente, pues, digamos, non foi tan traumático, foi un pouco así máis levadeiro. Agora, hoxe en día, temos en infantil 22 usuarias, me parece, porque agora hubo xente que se incorporou este ano. Facemos unha prescripción que empeza agora, para empezar en setembro, digamos así, e en xaneiro abrimos unha segunda incorporación. Intentamos non incorporar no medio do curso porque damos bastante importancia ás adaptacións. Entón, as adaptacións sí que son semanas e tanto, mellor que haxa cantos menos momentos de adaptacións, mellor, se non andamos
digamos que interrumpindo o proxecto todo o tempo. E vamos ter en primario 4, e o ano que ven creo que 7. Porque, ben sabedes, bueno, non sei se sabedes que estamos tentando mercar un espazo para primaria no Roxal, en Neda, bueno, un concello que está ao lado de Narón. O Moncho vendeu non moi bonito, pero ainda falta moito, porque é certo que foi un éxito o que recaudamos, somos moi humildes nese sentido, non pensábamos que íbamos a chegar a tal, pero digamos que nos falta dinheiro para poder mercalo. Estamos barallando unha posibilidade que non me vou estender moito, pero bueno, é unha ferramenta que comento aquí porque pode ser útil no futuro para moitos proxectos, que se chama COP57, que é unha cooperativa de crédito e dalle créditos, bueno, non vos vou contar as condicións, a proxectos sociais, non dá créditos a nivel privado a persoas privadas ou a empresas privadas, ou así, sino dalle a créditos a proxectos sociais. Comento aquí porque vire unha ferramenta que nunca se sabe para o futuro poder utilizala. Entón, ahora mesmo a nosa situación é esa. A idea é que se todo vai ben, agora en marzo de abril faremos a compra do espazo este do Roxal e o ano que ven, se todo vai ben, teremos primaria e infantil. O de primaria dá un pouco de medo, pero eu xa teño comentado nunha asamblea e non sei se Compostela igual, pero moitas familias que se nos achegan vendo este proxecto como algo circunstancial e acotado no tempo, digamos que de 2 a 6 anos non é obrigado escolarizar os cativos e despois, bueno, xa o mandaremos a... Claro, esta é unha opinión persoal miña, non é a da Severa. Pero de primaria ten bastante importancia porque digamos que dá a entender que o proxecto é algo máis. Eu penso que o proxecto debe ser algo máis. Bueno, será o que queramos nós, pero digamos que o proxecto é algo máis. E dá un pouco de seguridade ás familias, porque eu sí que detetei na miña comarca que hai moitas familias que non metían os cativos en semente, non porque estiveran en contra, non por cuestións monetarias, que pode ser que tamén, ou mellor porque non lles quedaba o local moi perto onde estaban, pero aí algunhas determinadas familias que tiñan claro que era un rollo circunstancial acotado no tempo, entón decía, se despois eu vou a escolarizar a partir dos 6 anos na escola formal, para que eu vou meter en semente se me leva, se teño que levar ali en carro a un sitio, porque claro, é un único sitio, non está en cada parroquia, entón para que vou levar ali, e gasto e todo iso. E entón, eu penso que isto vai lle dar un pulo á semente infantil, o tema de primaria. É a miña opinión persoal. Outra cousa que lle damos importancia, porque penso que cara ao futuro, é a AMPA. Este é un proxecto que moita xente que se nos achega o ve como un proxecto de eu deixo ali ao cativo a crianza, pago un diñeiro e chao. Entón, eu penso que vai máis alén diso, un proxecto social, pero que ten que poder implicarse ás familias tanto no tema educativo como no tema, digamos, da actividade da asociación ou do organismo que se cree. Co tema educativo ten importancia porque nos detectamos ao longo destes anos que claro, os cativos veñen á escola, garantimos unha inversión na lingua propia, pero se non ten continuidade na casa, pois non ten moito sentido. Entón, as familias explicamos que hai que participar na medida posible cada que, obviamente, non o obrigamos, pero hai que participar na AMPA. E o tema, sobre todo lingüístico, da calidade lingüística, vivimos unha comarca a nosa na que, bueno, por exemplo, colócase moi mal o pronome, a calidade lingüística non é así moi boa porque o que nos rodea non é propicio para que sexa moi boa. Entón, para que teña continuidade na casa, pois facemos esta AMPA e na AMPA participan as familias, prácticamente por agora, que creo un 80% ou así das familias participan na AMPA. E ao participar desta AMPA facemos de ver que é un proxecto que fai parte delas e que elas, esas familias, poden axudar a melloralo e poden participar críticamente e aportar as súas cousas. E despois que nas entrevistas que facemos as familias que interesadas que se nos queren achegar, nos facemos 3 entrevistas, claro, diréis, isto parece un exame. Pois sí, un pouco
Un pouco sí, porque o tema educativo eu creo que está así algo de moda, que está moi ben, non, cando emprego a palabra moda non o digo críticamente, sino me parece moi ben que as familias se preocupen polo tema da educación, pero claro, moitas veces ao interese das familias non é o mesmo interese que o que temos nós. Digamos que nós temos un interese co tema pedagóxico, lógico, senón non estaríamos aquí, pero tamén co tema da lingua, e hai moitas familias que se non as achegan, que o tema da lingua, sí, pero é literal, se lle falades galego, pues non me importa, claro, non é ese o... Entón damos moita importancia ás entrevistas porque é moi violento, estamos falando de persoas, de cativos cativas, é moi violento despois ter que reformulalo todo, ter que decirle ás familias. Entón, se achegan polo tema pedagóxico, entón van á escola, teñen unha reunión coas educadoras, na que explican máis ou menos o funcionamento, explican como é o local, os ritmos que tal. Se están contentas, depois teñen unha reunión coa comisión pedagóxica, nós temos comisión pedagóxica, creo que Compostela, creo que todas teñen comisión pedagóxica, non me acordo. Vigo non? Vigo agora mesmo non. Bueno, Lugo creo que sí, Compostela sí, nós sí. Bueno, vos non se sinceres. Non ia competerme, non digo que non sei como vos organizades. Eu digo os meus anos de experiencia, pois cada cual é libre de escoller, non obrigado, tengo comisión. Depois teño unha reunión coa comisión pedagóxica e, por último, teño unha reunión coa asociación que impulsa isto. E a asociación dille que este é un proxecto colaborativo, non é un proxecto no que ti, o que dixen antes, que é moi gráfico, non? Vas a un gimnasio, pagas a tua cuota e colles un servizo e te vas para a tua casa, non? Funciona así, non queda cousa que consumimos. Neste caso vamos a consumir educación, pero vamos a facer, intentar, polo menos, que as familias sexan partícipes de esa educación e que aporten críticamente ou non críticamente e máis as dificultades que temos está claro que é de financiamento. Digamos que se tiveramos aquí agora mesmo alguén que nos financiase este proxecto educativo, pois o mellor non facía falta hacer esta reunión, claro. Xa escolleríamos o local, abriríamos o local e se nos achegaría a xente que interesara. Entón, nos damos importancia a estas entrevistas para que as familias sepan ben onde están. E, non sei, tampouco quería comentar nada máis porque o mellor é, despois, se queredes abrir debate, porque tampouco, non sei moi ben así que comentar. E funcionamos así, nos temos as asambleas cada mes, hai comisións, temos comisión pedagóxica, de actividades, de finanzas, e agora temos unha de primaria, para mirar o tema este de primaria. A de primaria reunimos semanalmente porque temos presa por poder abrir o ano que ven xa de unha maneira formal. De primeira non vou comentar nada máis, se queredes vos explico un pouco a fórmula, pero como vos aquí por agora non sei se tedes intención de abrir así a abrir prazo, pois tampouco ten moito sentido que vos explique aquí a fórmula. Se alguén ten curiosidade de comento, non hai ningún problema. E máis nada, non sei se... Primeiro, obrigado por vir. Para nós tamén é unha aprendizaxe sempre. Sempre que falamos coa xente das outras sementes, pois obviamente aprendese moito para non pegar na mesma pedra 20 veces, non? Porque é unha parvada, entre outras cousas, vendo xa. Ben, entón non sei se tendes dúbidas ou inquedanzas ou curiosidades ou cousas, a medida do posible. Depois había un detallo que comentar, non? Que é a maneira de colaborar, as diferentes maneiras, porque efectivamente hai familias que poden que non teñan inda fillos, non, descendencia ou tal, e en cambio podese aportar unha cuota de socio, de asociado, de persoa socia, e depois tamén a semente para as familias, o prezo en sí do servizo está unificado para todas as sementes, o que tamén pensamos que é positivo, que agora está en 190, non? 80? No, 190, sí, por aí. Alén hai unha matrícula. Entón, tamén existe un sistema, o eso, é que nós estamos en cueiros en ese sentido, no sentido económico de como artellar exactamente a roda, non? Esta é unha engranaxe que hai que por andar, e xa digo, vámoslo por andar agora en base a isto, embora
É importante coñecermos, por iso é que coñezades os mecanismos para ese poñer a andar. En concreto, existe tamén un sistema de chamades bolsas de estudo, non sei exactamente, de axudas para aquelas persoas que non poidan económicamente. Si queres comento iso. Sí, porfa. Bueno, eu a iso doulle bastante, eu personalmente, na miña carreira, doulle bastante importancia, porque eu penso que ten que ser un proxecto educativo, pero un proxecto educativo entre iguais e transversal. Non ten moito sentido que era un proxecto educativo e que só poidan pagar elitista. só familias que teñen diñeiro, digamos, non só. Entón, nos na comarca ou eso doulle moita importancia porque penso que, xa digo, ten que ser transversal e ten que ser o máis éticamente igualitario e posible, non? Entón, nos na comarca temos, bueno, nos non, Compostela tamén o ten, non sei se o resto das comarcas, temos unha posibilidade de que as persoas que non poidan pagar en diñeiro, pois poidan pagar en tempo ou en traballo. En tempo, por exemplo, o mellor poñer exemplos. En tempo, por exemplo, hai unha persoa ali que sabe algo de circo, pois dá unha obradoria de circo todas as semanas e paga en tempo. Aí ten uns usuarios, ou tal, alguén que sabe tocar a guitarra, pois dá o gasto que paga. E en traballo, pois, desde limpar o local, ou arrumar tal, ou levar o material por aí adiante a vendelo. E temos unha serie de voltas, claro, que son limitadas, porque o que non pode ser é que todo o mundo teña bolsas, porque senón sería imposible. Entón, na medida das posibles, nos agora na comarca non sei temos 4 bolseiros, ou 4 bolseiros, non me acordo moi ben como é. Pero bueno, o eso sí que doulle importancia, xa digo, polos argumentos que dixen antes, que eu penso que ten que ser un proxecto transversal, claro. Non pode ser que sexa isto unha élite, un grupo. E máis nada. Pois agora sí que xa é pertinente. Ben, entón, iso, como vos comentaba antes, se queredes facer alguna pregunta, alguna cousa, pois na medida do posible intentaremos responder. Xulio, como é o sistema de matrícula que tedes? Sí. Pagan unha cota de matrícula? Ao comezo do curso temos unha matrícula de 50 euros, non sei. E despois mensualmente ou como é? Despois mensualmente, sí. 190. 190 mensualmente? Si nós antes teníamos 180, pero mudámoslo a nivel nacional por un motivo. Como cobramos 5 euros ao mes de cuota, nos parecía injusto que viñera xente que non é socia e que os socios tiñan que pagar os 180 máis a cuota de socia. Entón, modificámoslo un pouco premiar a xente que paga a cuota todo o ano, claro. E esa cantidade porque é a que permite, bueno, se miras un pouco así os baremos, se tes 4 cativos non o ves, pero se tes unhas, non sei, a partir de 15 cativos ou 14 cativos, creo que xa dá para pagar o salario da persoa. Digamos que está escollida para intentar que os gastos que xenera o proxecto se poidan pagar con ese dinheiro. Por iso escolleu esa cuota. Pero bueno, estes proxectos educativos creo que son os dos máis baratos, Sí, creo que sí, eu non controlo moito, pero hai proxectos educativos. Sí, lo que sabemos de aquí os alrededores, que hai outros... Sí, non coñezo un proxecto educativo así fora do sistema, vamos, que sexa tan... Menos de 300 por aí. Non sei, eu non coñezo, non sei, non teño datos, pero... Bueno, ainda así hai moita cantidade, na miña opinión, pero bueno. Este é a nosa, como digo, é a nosa militancia, claro. Cando éramos novos militamos nos festivais, Este é a nosa militancia. E despois que horario, xa sei que cada semente ten os seus horarios, que horario tedes? Nos, en infantil é flexível, de 8:30, digamos que ás 10, tentamos que ás 10, a partir das 10 non chegue ninguén máis, porque senón interrompería a É dinámica. como servizo de madrugadores, digamos. Claro, ás 8:30 creo que xa entran 3 cativos, sí, cativas. Creo que ás 10. Poñemos esa hora, bueno, xa non pasa nada se algún día chega máis tarde, bueno, unha hora de referencia para tentar que as actividades que planifiquen as educadoras non se vexen interrompidas. Hai unha parva a media mañán, ás horas 12, bueno, tamén non é exactamente a parva... Sí, flexible. Sí, sobre as 12, ponlle, e até as 2.
e en primaria de 9:30 a 2. Unha parva no medio tamén, as 12, 11:30, 12. Xa que estabades co asunto económico, sen entrar en detalles porque non é pertinente, senón xa quen quixera realmente facer parte do proxecto, pois xa se comunicaría, xa nas reunións se falaría, nós xa temos formulado económicamente as dúas posibilidades, a do local da Reta de Castro, que ese é o que ten horta, e que falei da Reta de Castro, non falo das oficinas, na Reta de Castro, despois na metade, esta outra casa que ten horta, que implicaría deitar un tabique abaixo para facer o espazo asequible, deitar a súa hortiña e poñer tamén os muretes que ten para o xardín, non? Pois ten porta para entrar dende fora tamén, quero dicir, a nivel de accesibilidade está ben. Pero os muretes son baixos, entón tamén temos que reforzar a altura dos muros por seguranza, e serían basicamente esas dúas obras e poñer unha tarima, non? Esas serían así as obras da opción máis económica. Depois, canto outra, a nivel de obras, a idea que traballamos, depois de que viñera un colega noso, arquitecto, a dicirnos exactamente que obras hai que facer para poñer isto é que poida funcionar, non? Porque así as cousas, o mínimo, non? Digamos. No outro caso sería no caso da Cabaniña, queda na rúa, por certo, Alberto Garizábal, digo para se o queredes buscar na internet, saber, ainda fican os letreiros do que foi a escola e todo isto. A verdade é que nós estamos maravillados co espazo, porque daría até para o primario, non sei. Sí, é grande a grande. Entón, o noso desidratum sería encontrar a unha educadora que quiser ir viver ali, non? Ir morar ali, entón xa porque está o que é ou unha familia, vaya, non temos particular nisto, non, pero a idea está, hai que buscar a viabilidade económica das cousas, non podemos estar aquí ensoñando, senón buscar as solucións reais. E que a casa está, a parte da vivenda está remodelada máis recente, é dicir, a cociña é unha cociña con todas as facilidades dos tempos de hoxe. O que está, o resto, está sen atender. Entón, aí, especialmente aí a instalación eléctrica e habería que atender a temas de humidades tamén. Embora, o que nos dixo o arquitecto é que se comenzarmos na parte de arriba, digamos que, para que vos fagades unha idea, o Res de Chan está é que chaman de estrada aquilo, no camiño que non tens aí, no camiño por onde se accede, e depois hai escaleiras para baixar, ou tamén podes ir por fora e acceder ao xardín e ao andar de baixo. Ten como dous andares amplos con estanzas. Digo isto tamén un pouco no sentido de animar que para nós, se damos logrado a viabilidade diso, pois sería o toque, porque xa de facer obra é unha parvada por sate, a ver, entrar no tabique, despois a condición do propietario é que volvamos cando nos marchamos, estou falando, volvín a outra, un segundo. Habría que levantar outra vez o tabique. En cambio nesta da Cabaniña, na grande, a vontade do home é que haxa ali unha escola, non outra cousa. Mira, eu preferiblemente non quero que haxa aquí ningún taller de decías, non, eso sabes ti máis incluso, que falaches máis ti no detalle con iso. Ora, sobre todo, habría que mudar a instalación eléctrica. Que acontece? Que nós, sobre todo, o que queríamos, nos comentou o arquitecto, sería bom comenzar arriba, porque hai unha solaina para o espazo coberto, estou falando, por fora non fai sentido xa, o fora é o natural, que é o sitio onde as crianças deben estar sempre, bueno, unha parte importante do tema. Digo que hai unha solaina moi chula, que xa era o espazo, además está incluso decorada, o que acontece que, bom, hai que adecuala un pouco. E empezar aí, digamos, para non acometer toda a obra de golpe. De feito, o propietario, unha das cousas importantes é que dixo que pode reducir, a súa vontade é que reduzamos ou reducirmonos nun contrato de 5 anos, falaba, non?
reduciremos o prezo para podermos facer as obras. E as obras, paulatinamente, xa ves que se nos fala de obras en vista a 5 anos, xa entende que non van ser as obras de 2 meses e a correr e venga aplaudir por aquí e por allá, non? Senón de realmente ir acondicionando a escola. Entendedes, non? E para nós ese sería o number one. Pero claro, agora mesmo estamos realmente, somos 5 familias agora mesmo. De que ese é o problema, que somos... Co compromiso xa firme, das 5 que estamos, o compromiso firme de que queremos iso, non? Entón, depois, xa a nivel lo que é máis pedagóxico e tal, despois de do día a día ou eso, pois, a mellor podemos dar tamén a palabra a Gabriela para que conte un pouco como é porque quedou un pouco zapato da mesa. Salvo se tes preguntas, porque como non levantado esa man, non... Se queredes algo primeiro, decide, por favor. Sí, non sei se hai alguna dúbida concreta. A ver, xa explicou un poquinho Xulio como ia o día a día. En Vigo, por exemplo, o horario é un pouco... Gabriela, vete para aquí, vete para aquí. Xa tiñas que estar ti aquí de sorpresa. O horario é un poquinho máis amplio porque hai crianzas que precisan ficar a xantar, entón pois fican ali a xantar. Un día tipo funciona igual que en Trasancos, por exemplo, entran a partir das 8:30, a hora máxima de chegada sería tamén sobre as 10, 10:15. Logo é a parte central da mañá, que é entre as 10 e as 2, máis ou menos, e aí paramos a media mañá tamén para facer a parva, e logo xa sobre as 2, as crianzas que non fican xantar virían a recollelas e ficarían as que fican xantar ata as 3:30, máis ou menos. E así máis ou menos é o funcionamento. Non sei se tedes algunha dúbida así máis concreta ou... Ideas pedagóxicas, tú, se queres. Fala un pouco de, por exemplo, que sería o teu día a día, un día a día da escola. Mais ou menos xa depende do que, claro, que a idea é o que falaban eles de respetar os ritmos, de... Iso non é teoría, o sea, lévase a práctica, é algo real, que non sei como... Depende dos contidos que estamos traballando, damosle obviamente importancia a tema cultura, mas tamén logo todo o que investigamos ou aprendemos tamén está relacionado cos intereses que presentan as crianzas. Non porque a mí me apeteza falar dos dinosaurios, imos falar dos dinosaurios porque é super chulo. Ao final, o proxecto educativo, nós temos unhas bases, obviamente, uns coñecimentos, pero eles son quen crean ese proxecto educativo, a fin de contas. Non sei que máis, é o que decía, é que explicou moi ben Xulio, que non seguimos ningunha pedagogía en concreto, bebemos daquelas que nos parecen máis interesantes ou nas que nós como educadoras acreditamos. Simplemente iso, non sei se xa estivestes nalgúna semente, coñecestes algún espacio semente, normalmente está dividido por recantos para fomentar o traballo autónomo das crianzas, logo fanse propostas concretas, as que se invita a participar, pero que non é obligatorio tampouco, dáselle moita importancia ao traballo fora, ao tempo fora, falabades onte de se chove saen fora, sempre que queiran, se chove, non hai un tempo inadecuado, senón unha roupa inadecuada. Sempre que a roupa sexa adecuada podemos sair fora se eles así o deciden tamén. O asamblearismo, dentro das posibilidades, obviamente hai unhas normas, hai uns límites que son necesarios tamén, pero o asamblearismo tamén é real todas as mañás. Na semente de Vigo funciona así, por exemplo, unha vez que están todas as crianzas, reunímonos en asamblea, damos os bons días, falamos un pouquiño, aí é onde tamén nacen os proxectos, onde nace a comunidade, onde se fai cohesión de grupo, onde se presentan contidos, materiais ou que estemos traballando nese momento. Si que é un dos momentos como máis importantes para o grupo. Non sei se falamos de idades, en principio está para crianzas de 2 a 6 anos. Non sei se me queda algo que...
Eu quería preguntar como se xestiona, por exemplo... Eu sinto que igual. Vale, miramos. Somos moi poucos. Quería preguntar, por exemplo, como se xestiona a resolución de conflictos, pensando na crianza respetuosa. Para mí, por exemplo, eso é fundamental. Sí. Entón, pois esa parte como se fai, porque non é fácil, ou haber ademais diferentes idades, hai diferentes intereses, entón, como se conxuga iso? Bon, pois depende da raíz do conflicto, pero así en termos xerais, normalmente óense as dúas partes do conflito, porque para haber un conflito ten que a educadora trata de manter unha posición neutra e axudarlles a resolver ese conflicto dunha maneira pacífica, por así decirlo. Quero dicir, un dos conflictos que máis se dá normalmente é por un brinquedo, porque o tiña eu, porque eu quero xogar con el, porque... Entón, nese momento, ti escoitas as dúas partes, quen o tiña primeiro, quen non o tiña, que... Entón, trátase de dar ferramentas para que eles cheguen a resolver elas mesmas os seus conflictos sen necesidade da mediación dunha adulta. Darlles ferramentas como, por exemplo, pero ti preguntaches de quen tiña... se che deixaba o xoguete, por exemplo. E a raíz de aí, pois xa, eles, ao final, xa, a primeira vez non, a segunda tampouco, pero logo xa vas oindo, mira, cando remates deixasme xogar con iso, ou podo xogar contigo. Imos mediando e dándolle ferramentas para que elas mesmas sexan autónomas a hora de resolver, pero iso sempre escoitando as dúas partes e tratando de que elas mesmas sexan quen de chegar a esa resolución. Sen castigos. Obviamente. E sen cadenas de pensar, sen cousas extrañas. Non, do contrario, tentando integrarlos. Por iso Claro, mesmo, non digo, porque o excluídos. común e o convencional é outro, non? Outra Se cousa non respeita a crianza... que me gusta falar a mí tamén é o tema de compartir. Obviamente é importante compartir, pero moitas veces os conflictos xéranse por iso, polo non compartir. Pero que tamén hai que respetar a persoa que está facendo un uso dese brinquedo, non? Se eu estou xogando agora e quero xogar soa, está ben compartir. Deixalle o que... Vale, deixolle cando eu remate, porque este é o meu tempo. Entón, tamén é importante fomentar ese respeto, non? Polo espazo, que se quero xogar contigo, pois perfecto, pero senón tamén fomentar esa espera paciente, entre aspas, respetar o espazo das demais, e ser quen de iso, de tema de quendas, e de iso tamén é importante. Entón, sí que, obviamente, é importante compartir, pero tamén é importante respetar os tempos e os espazos dos demais. E aprender a xerir as frustracións que o que obrigan. Claro. A recibir un non por resposta tamén é importante. Sí, ali hai unha norma, bueno, estou completamente o que dixo ela, pero un desenfoque gráfico mellor é máis útil. Na entrada teñen unha especie de gavetas, entón as cousas que veñen de fora da escola fican na gaveta. E só pode sacar na gaveta se esa persoa quere ou está disposta ou está preparada para compartillala. Se non está preparada para compartillala, ten que quedar na gaveta. Digamos que o tema este da liberdade, a veces entendemos liberdade como sin normas, todo o contrario, penso que a liberdade ten límites, senón sobre todo nos cativos, se non ven límites, non se sinten seguras, non se sinten... Entón, claro, se eles coñecen eses límites, eu penso que o conflito é máis posible que o resolvan eles mesmas. Saben cal é o límite hasta onde poden chegar. Entón, aquí en Coruña, non sei se aquí ou aquí que solos os elevados aquí en Coruña, se todos se solucionou, estamos dous representantes. Se se soluciona o tema dos locais e todo isto para ver onde se fai todo, tedes pensado comenzar en setembro? Sí. A nosa idea é esa, bueno, sen dúbida ninguna. Imos facer todo o posible para comenzar en setembro. A nosa data, da que máis se falou, incluso despois de que marchaste, era poder facer algúns acampamentos a partir de xullo, claro, de xullo. Sí, exactamente.
Entón, por eso hoxe a data límite xa, eu, a semana que ven xa estamos facendo xestións. Xa, e se hai xente que se anota, estupendo, quer dizer, que incluso, mira, eu faloche que non teño o meu fillo, é que está ali sentadillo, que está 9 meses. Quer dicer, que eu non sei se vou a ser usuario, quer dizer, estamos falando de, vai haber un mestre, 2, 3, vale. Ese é outro tema, normalmente, non sei como xestionades, que ese era un asunto que se falou, penso que nunha xuntanza con vos, me parece, de que había, tiña de sempre, a veces estaba a docente principal, non? E outra depende. Ben, acláranos, por favor, ese punto. É que a ratio da semente en Vigo, por exemplo, é unha educadora por cada 10 crianzas. Agora en Vigo, por exemplo, hai 17 crianzas e hai unha educadora e media. Unha educadora que está toda a xornada e unha educadora que está a parte central. Entón, depende do número de crianzas. Si hai, cando nos 2 anos que estiven eu en Vigo, no primeiro ano que estiven eu empezamos con 5 crianzas, acabamos con 16, polo tanto hubo que contratar a outra educadora a metade do curso, e o seguinte ano estiven eu só porque había 8 crianzas. Entón, pois, depende pero a ratio está aí sobre as 10 crianzas. Nos, por exemplo, hai dous, non sei se o ano pasado, da igual, o ano pasado hai 2 anos, o caso vale igual. Contratamos unha terceira persoa, porque consideramos de que teñamos moitos cativos, claro, non mesmo que teñan recén 2 anos cumpridos, que teñan 3, 4 anos. Os de 2 anos necesitan moitas máis cousas que os de 5, 6, xa non. Entón, contratamos unha por unhas horas pola mañá. Había unha persoa que llevaría esa modalidade de contratación, entón tiñamos unha ratio, non sei, 7 ou 6 ou algo así, pero foi ese ano. E entón, a isto digo porque moitas veces cando vamos a manifestacións ou así, criticamos un signo de calidade, non sei que, pois, claro, hai que levar a práctica. Xa sei que as contas son difíciles, claro, é indubidable, non temos... Eu, nesa liña que comentabas, hai unha cuestión que por eso decía, non? Que incluso, por exemplo, non sendo, tendo unha crianza que ainda non dá a idade para entrar a semente, non se trata de pagar os 190 euros, non vas a ter a crianza en idade, embora necesitamos tamén mans para que cando dé a idade se acredita no proxecto, claro, digo sempre, eu falo por min, non? Eu quero que, é máis, incluso hai familias, por exemplo a túa, Nico, que o neno xa está máis na estrada de saída que na de entrada. E ainda así están no allo para que isto o motor arranque, non? E o máis difícil é aprender o motor, sempre así, non? E entón, sabes, é que sobre todo o que hai que poñer é gañas. Evidentemente, nos xa fixemos contacto, bueno, non falamos das actividades que levamos feitas, embora o único que nos está a fallar un pouco é a listaxe de correo, están funcionando ben as redes sociais, pero tivemos aí un atranco coa listaxe de correo que xa vai ficar solucionado. E digo que a idea tamén é facer comunidade, tanto a todos os niveis, tanto o nivel de implicación que podemos estar nós, que é certamente, bueno, moi elevado, ao nivel intermedio de decir, oye, pois fágome asociado porque quero fomentar isto, hai un día podo vir a unha reunión inda que non teña todo tal, evidente, entón, se se fai, por exemplo, unha actividade, oi, mira, botasnos unha man na actividade, porque hai que, desde a típica cousa de pendurar unha lona ou tal, faz grupo, non sabes? Faz grupo, inda que, xa digo, inda que non estean todas as persoas facendo parte do alumnado da semente. E depois a simple axuda da cota ou a simple asistencia ás actividades, é dicir, dá para un rango de cousas e esa é a comunidade que estamos tentando xerar como se xerou en Compostela e Pico do Bruto. Aí, se me permitides, eu incorporei recentemente, eu o que creo é que agora mesmo estamos en predisposición de comezar en setembro traballando, iso sí, quero dicir, temos que continuar
facendo actividades, organizar contacontos, temos que traer material que teñen outras sementes para editar algo de material para unha axuda. Temos outros campamentos, temos pensado comezar xa, e agora mesmo, na situación que está, no momento que está, empezaríamos, pero sudando. Quero dicir, hai que traballar como a... Entonces, o tema sería, con algunha familia máis que se una, o proxecto, quero dicir, xa podes ir, digamos, un pouquiño máis relaxado, no sentido de os gastos que hai que cubrir da educadora e do local, entre as cuotas das familias, máis as persoas asociadas, máis despois as actividades que se fagan e o que colaboramos as familias en plan altruista, se temos algunha capacidade ou algún arte para poder, efectivamente, comentaba Xulio, facer algún taller tanto para as propias familias como para as propias crianzas. Entón, desta maneira, eu diría que iso, que é que eu xa non teño dúbida, quero dicir, o meu... Ti tes dous, ademais? Teño dous, sí, pero, bueno, o pequeno ainda ten un mes. Pero o outro ten 4 anos, cumple agora 4 anos, e iso xa está na metade, ten que... Entonces, xa digo, arranca, a min vale me permitir que señan moi... non optimistas, non, simplemente realista. Vamos sudar, pero vai arrancar. Entón, por tanto, aquelas familias que teñades dúbida, en calquera nivel de implicación, se tedes máis ou menos en idade, dependendo dun espazo ou doutro, pero... E senón tamén, quero dicir, porque fai falta as mans. Claro, efectivamente, claro, calquer tipo de colaboración. As bocas tamén. Nós somos 5 familias que levamos moito tempo xa sendo 4 ou 5 familias, non pasamos de aí, non sei por que non chegamos. Non queremos pensar que na Coruña tampouco hai máis xente que non teña interese en fomentar un proxecto onde o galego sexa recuperado, dignificado, e que xa non é que teña as crianzas, e que este é o único xeito de sementar, por iso nos chamamos semente, de que o galego non morra máis do que está a morrer. Non fai falta ter crianzas, necesitamos axudar ao proxecto, porque se non sustentamos asociacións como estas que pulan para que a lingua non morra, que vai quedar na Coruña daqui a 20 anos, que dan as previsións, non sei. É importante por iso, é que non hai nada igual, non é que montemos isto porque queremos ser diferentes ou porque teñamos ganas de traballar todos os días nun proxecto diferente, porque proxectos para traballar na erva hai un pouco máis alá e un pouco máis aquí. De inmersión lingüística na Coruña non hai outra posibilidade. Nós queremos, case todas as familias que estamos, firmemente no ensino público, oxalá houber ensino público e de cualidade. Non hai, non temos posibilidade de que as nosas crianzas sexan escolarizadas e logo socialicen en galego, e que non hai, entón non hai outro xeito que montar isto, porque senón morre. Todas as persoas que pasaron as súas crianzas á escola pública, aquí na Coruña, ninguna continúa a falar. Chegan os 6 anos, 7 anos, 8 anos, ou é residual ou rebelanse non queren falar. Entón, é que non hai outro proxecto como este. Por iso non é temporario, senón que é, como decía ben Xulio, con vontade de lograr. Non é por asustar, non quero asustar a ninguén, o que pasa é que tamén hai que ser realistas e saber o que hai. Por iso, é importante xa, aparte de traballar, contar, difundir, coñecer, para que sexamos máis, non podemos ser... Pero pode empezar todo por vir a unha xuntanza, simplemente. Nin asociarse, é que realmente, para que me entendades, se despois vos asociades, é perfecto, pero mira, o de hoxe estivo ben, pero ainda non me enterei ben de toda a película, tiño a caña de dúbidas, bueno, pois, se vides a unha reunión tamén vos enterades máis do fío porque xa se falan de cousas máis técnicas, vedes cuestións de cifras, que aquí non me parecía lógico empezar a traer aquí cifras e contarvos a opción A ten estes gastos, esta estimación de ingresos, non fai sentido, non? É dicir, os que tío máis aburrido. Pero despois, se tedes máis interese, pois claro, acudides a... Temos unha listaxe de correo e despois quen teña que é Telegram. Non sei que é, bueno, estas son análogos. No, o tema é que vai ser un unha cousa, deixar un número de teléfono, deixar a historia. Iso é. Unha cousa, eu levo un mes
un mes que eu contactei con eles e a min nada destas. Eu contactei por correo electrónico cos de Trasancos e os de Trasancos deron o teléfono unha compañeira, chameira por teléfono e hasta que quedei con ele e vin como era o tema que me contaron, non me valen a min os correos e esas historias. Nos podemos poñernos en contacto con vos neste? Non puxemos contacto. Non, iba a dicer, non puxemos número de telefone por unha cuestión, porque imos facer as xestións para ter unha liña de prepagamento que sexa o teléfono da sección e que fique para o futuro, porque agora estamos nós e mañá estarán outro, non fai sentido ter o teléfono de nin... Paso a paso. Pero podemos darnos un número de contacto. Sí, un de cargar, exacto, xusto. A mí, por exemplo, avisaronme da reunión por WhatsApp, Teresa, non sei que é. Pati Lucía. Sí. Claro, pensaron que non sabía se tiñedes un mail, o sea, un correo, ou era por WhatsApp todo, ou... Non, temos un correo, estamos funcionando a través das redes sociais e andamos así un pouco, bueno, como estás... Sí, ainda nos falta tunear un pouco máis o folleto, porque de facto os principios pedagógicos puxen así os un pouco para telo para hoxe, sabes? Entón ainda non é a versión in definitiva, entón, porque falta xa despois o que queremos facer o definitivo, poñendo na parte de atrás a ubicación que fique para iniciar todo iso. E despois, sobre todo, tamén, xa digo, eu levo moi pouco tempo, pero incluso a hora de ir tomando decisións, por exemplo, co tema do espazo. Eu xa fun ver os distintos sitios, eu dou a miña opinión, e por iso que isto é un tema de familia, por tanto, claro, aí está o tema, todos decidimos e todos temos a nosa opinión ten o mesmo valor, entonces é unha maneira, efectivamente, que... Claro, de feito que coincide un pouco tamén nesa idea, que non somos unha empresa, isto non ten afán de lucro, ao contrario, imos perder diñeiro, probablemente nos primeiros tempos. Do que se trata precisamente de levar a cabo un objetivo, un ideario. E non somos os primeiros que temos interese que isto funcione, que funcione ben, porque son os nosos fillos e as nosas fillas. Isto é, non é como, eu gaño diñeiro e... Non, é que son os nosos, as nosas. Por tanto, os primeiros interesados somos nós, sen dúbida ninguna. Entón non imos facer ningún achafaeo. Isto é que é a que máis queremos. Entón, obviamente, queremos o mellor para eles e para eles. Iso temos que ter claro. Ahora se botamos a andar tamén, falabades, ainda se falou ontem na xuntada, tamén o tema das sementiñas, non? Sí, eu que estaba dicendo que se hai familias, eu levo un parque e non encontro nunca ninguén con que falar en galego, agora non porque están eles ou elas xuntármonos nun espazo, que iso sí que se vai facer, agora con chegada de mellor tempo, pois xuntármonos as familias para que as nosas crianzas vexan que hai outras familias que tamén se dignificar, que sexa parte do seu contorno natural, falar en galego, e xogar, xogo libre, non sei como vedes, se tedes interese en xuntar... Ainda de actividades, o das sementiñas, íbamoslo facer para esta semana, pero co tema da xornada esta e reunións e tal, deixámolo, pero temos pedido precisamente no centro cívico ali de Alviña, no catecismo, entonces a ver se a semana que ven intentar organizar unha sementiña para iso, sin máis, tamén sin idea de preparar nada en concreto, nin nada, senón de... E despois, a finais de mes temos tamén outra sesión de contacontos, creo que é o día 30. Ali tamén, nese centro. Non, en Tempo Novo. Tamén é el día. O Tempo Novo é o corazón... Tempo Novo máis ten unha historia moi chula porque é un local, é unha asociación que naceu de que se comprou ese terreo comunitariamente. O sea, moitos propietarios puxeron pequeno pouco dinheiro para facer un local que eran eles nos anos 70. Non hai tránsito por aí, hai zona verde... E entón ben a veciñanza está ben, porque para as poucas crianzas tamén que hai en Elviña, ese outro factor, pois é un espazo onde teñen así actividades. E bueno, en principio escolhemos Elviña, mas sabedes que o caso da Cabaniña sería estupendo para nós, non? Hai que ver que é o que facemos
nesta semana que entra. Non sei se tendes alguna dúbida máis, alguna curiosidade? Darvos as gracias e os parabéns, porque, bueno, creo que é importante, xuntatas como esta, ponernos cara, nos ainda traemos posta, pero, claro, é interesante porque eu sei que segui proxectos como o de Compostela, que estudei ali, e tamén por outras circunstancias, outras anos, e é un orgullo para mí que na miña cidade, pois, estea xurdindo isto. Entón, Non agradecidas nós por vir aí vos tamén. pois iso, tal que está. Sí, non há outro remedio. Ben, pois se non houver máis nada, iso, tendes o noso enderezo web un teléfono, que estiver interesado, se quixeres contactar agora, en outro momento, ou pois xurdir calquer cousa, pois iso, aquí estamos para o que quixeres, non? Xa que se sube xente ás reunións de traballo, xa tamén é un aliciante moi bom, de verdade, que xa... Sí, aquí non sobra ninguén e calquera axuda vai ser moi ben recibida porque evidentemente, vamos, isto dá moitísimo traballo, é moi difícil, sen ningún tipo de axuda, dependendo só da vontade individual, é moi complicado. Ora, en fin, hai que facelo porque senón evidentemente ninguén o vai facer. Do público non podemos esperar absolutamente nada, aí está o resultado claro, non, de do que se está a facer, entón, ou somos nós ou non é ninguén. Entón, pois obrigado por virdes e nada, iso, xa digo, que estiver interesado, pois pode contactar connosco a través de calquer medio en calquer momento. De acordo, entón, iso, sen máis historias, pois xa nos deixamos tranquilos. Pero si queres,